Que relación ten Núñez Feijóo co Grupo Eulen? Núñez Feijóo, Micaela, é a directora para a zona de Galiza do Grupo Eulen. Un grupo que, dende 2018, recibiu máis de 1.571 contratos por un importe superior aos 7 millóns de euros da Xunta de Galiza. Contratos adxudicados a dedo, sin concurrencia, sin publicidade, sin oportunidade de outras empresas que poidan concurrir a tan sustanciosos contratos. Nos últimos 5 anos está a recibir 10.000 euros todos os meses por a limpeza de apenas 6 escolas infantís, sin oportunidade, sin a posibilidade de que outras empresas locais podan a concurrir á limpeza desas escolas infantís. Cando hai concurrencia, a empresa Eulen tamén gaña con esta Xunta de Galiza. Xa faga a proposta económicamente máis baixa e desproporcionada como a proposta económica máis cara e máis gravosa para a cidadanía. E por iso, dende o Bloque Nacionalista Galego, pedimos igualdade, pedimos legalidade e pedimos respeto á cidadanía e respeto tamén ao tecido empresarial galego.